A solicitude da Asociación de Empresarios de Ribeira prodúcese despois da xuntanza mantida con representantes do sector hostaleiro do municipio. Na reunión acordouse solicitarlle ao Concello a súa mediación ante a Xunta para conseguir unha ampliación do horario de peche da hostalería durante unha hora, ata as 12, alo menos durante as fins de semana. Tivemos unha reunión con hostelería e con restauración e, que lle pedimos ao Concello a voluntade que medie para que a ver se poden ampliar unha horiña máis hasta as 12, xa que a partir das 11 da noite, pois digamos, a xente que queira ir a cenar ou que queira ter un pouquiño de ocio é moi pouquiño tempo. Entonces, xa trasladamos á alcaldía, manifestáronse que nos iban a apoiar en ese sentido e que iban a trasladar ao departamento pertinente. Ademais, tamén piden que as superficies comerciais dedicadas á alimentación pechen unha hora antes para favorecer a afluencia de clientes aos negocios hostaleiros. Digamos que son un pouquiño as grandes superficies en tema de produtos alimentarios que, se poden atrasar unha horiña, pois se diría ser un pouquiño solidarios para que a xente, pois en esa hora de menos que eles cerran antes, poder adaptarse para ter un pouquiño de ocio mentres dura, digamos, o estado de alarma, non? A patronal agarda que a Xunta acceda ás súas peticións tras conseguir o compromiso do Concello de trasladalas aos departamentos con competencias na materia.